hai sons que dan identidade aos nosos territorios. ¡Rabuda! Estes trasládanos á Ribeira Sacra. Un equipo da Fundación Tique do Progreso percorreron os 21 concellos da comarca que comparten ambas provincias de Lugo e de Ourense na procura dos sons máis característicos e as súas historias. O trabajo lo hicimos durante unha semana sobre 4 concellos cada día, máis ou menos. Eran 21. 21 concellos, 21 sons, os máis singulares de cada zona, os que falan a través do oído como a música popular de Taboada. O golpe do fío no tear desta teixeira. Tradicións como as de San Isidro en Paradela, co seu desfile de carros do país. Os aturuxos de Chantada. Por exemplo, en Belesar, conseguimos encontrar ese sonido que era el de los aturuxadores, que hace unos años, o sea, en su época, desde un lado del río al otro, pues se llamaban gritándose entre ellos. Ou o simple son do vento nas árbores, enchidas de cereixas, o correr da auga, ou, como non, tamén, o silencio da paisaxe. La complicación, sobre todo, era el conseguir pues un sonido limpio, sin que hubiera carreteras, ruidos que no fueran exactamente lo que buscábamos y que, bueno, distorsionaran la realidad del sonido que buscábamos. Pero bueno, al final, con paciencia, fuimos consiguiendo más o menos lo que íbamos buscando. Unha viaxe sonora que nos amosa outra maneira de coñecer a beleza desta terra. Este é o obxectivo deste traballo que foi realizado para promocionar a candidatura da Ribeira Sacra como Patrimonio da Humanidade. Unha práctica que, ademais, supón para os alumnos e bolseros da TIC unha oportunidade única de participar en proxectos reais como este. Sacamos experiencia profesional porque hasta ahora lo que habíamos hecho eran proxectos moi cerrados, de tener todo moi masticado, e con isto nos enfrentamos á la vida laboral, a lo que é de verdade o curro en sí. O Banco de Sons da Ribeira Sacra está disponible na web da Fundación TIC.